No, programa de hoxe, señoras e señores, aínda que teremos voltas de campana, 5 minutos sen respirar ou algún tipo de fuga con algún determinado bastardo, non se preocupen, van quedar en momentos de lembranza. Benvidos. Coa sección de mosaico, coñecemos a nova peza do Museo Arqueolóxico, a peza do mes. Temos o prazer de presentar a placa de cinto de San Tomé, co que o Museo Arqueolóxico Provincial de Ourense completa o ciclo de 200 pezas do mes ao longo de 20 anos. Non é fácil que un museo teña unha actividade tan longo tempo e que se complete un número de 200 pezas, que significa catalogalas, estudialas, polas en valor e que o público ourensán, neste caso, poida disfrutar delas. A peza que deste mes é unha placa de cinto de San Tomé, que de alguna forma con isto cerramos o ciclo, porque a primeira peza que presentamos en febreiro de 1999 era un puñal tipo Simancas tamén de San Tomé. As dúas pezas forman parte da cultura da meseta, do que coñecemos como Necrópolis do Douro, e o feito de que aparezcan en San Tomé tan disperso da zona en principio de orixen, pois ven a manifestar e por un valor destas pezas que teñen un significado dun rango social de quen ostenta o poder, neste caso, quen sería o propietario, quen sería do conxunto arqueolóxico natural de San Tomé. Non sabemos do nome do propietario, sí que sabemos que por os elementos que ten, tanto as placas de cinto como elementos de arreo de cabalo, que era un símbolo de prestixo, pois que debía ser unha persoa de prestixo que ostentaba pois cargos de administración importantes. Na sección literaria iremos ao Liceo. Alí esperanos Ramón Villares, que nos vai falar da fuga de Adrián Solovio. Primeiro porque é un protagonista dun gran romance de Otero Pedrallo. E segundo polo contido, porque é unha novela que conta un proceso de aprendizaxe ou de formación dunha figura de ficción, pero que todo o mundo concorda en que é unha especie de trasunto do propio Otero Pedrallo e da súa xeración. El chama de Adrián Solovio porque Otero Pedrallo era moi aficionado a poñer nomes con contido xa en si mesmo, non? Porque Adrián, hai Adrián Soutelo, por exemplo, noutras novelas, e Solovio é un dos topónimos máis emblemáticos, por exemplo, na cidade de Compostela, a beiriña da universidade, non? De modo que Adrián Solovio era galego e era europeo. E teu que a mensaxe, unha das mensaxes deste romance, que se titulaba Arredor de Sí. O libro que eu escribín sobre ele é un ensaio sobre o romance, non é? Eu non fixen outra labor de ficción, senón de análise deste propio libro. Aquí hai varias figuras, hai a figura de Adrián Solovio que é de ficción, e hai a figura de Otero que é o autor, e hai a figura colectiva da xeración Nós. Todo iso é recordado nesta novela e tamén no meu ensaio. De modo que é un relato, como digo no libro, a varias voces. Hai a voz de Otero escritor, hai a voz do Otero que vive en Madrid, en Trasalba, en Ourense, en Compostela, e que tamén está presente porque escribe aos seus amigos, escribe a nai, e conta o que lle pasa ali. E despois, de algún modo, está no romance. Hai a voz do Adrián Solovio que pensa que debe facer, que non debe facer, se lle gustan as clases na Universidade de Madrid, se o Ateneo, que está descubrindo quen é él, e non sabe quen é, como pode sentirse cómodo no mundo. Entón, está en Madrid, logo vai a París, logo a Berlín, está casado en Berlín, cunha marquesa daqui do Ribeiro, e en Berlín rompe con ela, toma a decisión de volver, porque ten que cumplir unha misión de redención da patria, que é a patria de Galicia.
E esta é a mensaxe que é unha mensaxe ideolóxica, pero que é unha mensaxe contada dunha forma atractiva, en un contexto extraordinario que foi o ano 1930, un pouco antes da República, xa coa República que ainda naide sabía que iba a vir, cando iba a ir, pero que había xa esperanzas de que pudiera chegar despois do descrédito da dictadura de Primo Rivera. Otero era un gran lector, modestamente tamén procuro emulalo, tamén lín algúns autores que lía, porque para entenderlo ben, pois tiña que facer eso. El leo, está presente moito, sobre todo un francés que se chama Maurice Barré, que foi, creo que, a persona que, nese sentido, lle máis o inspirou, en certo modo, como unha novela histórica, pero tamén con unha gran carga patriótica ou gran carga ideolóxica. El era lector de Chateaubriand, el lector de Stendhal, todos esos están presentes ahí, el lector de Goethe, e era lector tamén de moitos autores españoles, tanto dos que gustaba, tipo Azorín ou Ortega y Gasset, como daqueles que ao mellor non gustaba tanto, e era lector de autores galegos, por exemplo, moi bo lector de Pondal, moi bo lector de Murguía, de Biceto, de Rosalía, naturalmente. De feito, o seu discurso de ingreso na Academia foi sobre Rosalía Pondal. De modo que Otero é un mundo, e unha parte dese mundo está neste libro. Eu procurei reflexalo neste ensaio. Pois imos voar con aventuras, con conspiracións, pero sempre con honor, elevaranos un bo comandante aéreo. Encantada de estar contigo, Francisco Narla. Hola, é un placer estar de novo con vos. Estamos con Laín, o bastardo. Que lle vai pasar a este home? Bueno, agardo que moitas cousas, moitas aventuras, dentro dun marco histórico interesante, e, como sempre, con moita relación con Galiza. A novela conta a vida de Martín Codas, do noso famoso trovador, e a través dos seus ollos descubrimos parte das cousas importantes que suceden en Galicia, que lle suceden precisamente o protagonista, Laín. Estamos a falar de o comercio de reliquias dos templarios, estamos a falar de as cruzadas, que iso é moi curioso, porque eu non sabía que os galegos tiñamos estado nas cruzadas, pero sí, podemos atopar galegos nas cruzadas tamén. Interesantísimo iso, Sí, a verdade é que sí, porque é pouco coñecido. A maioría das veces pensamos nos franceses e nos ingleses, pero tamén hubo galegos nas cruzadas. Onde non hubo galegos, non? Pois sí, ata na lúa, eso é. A parte deso, temos tamén unha sección da novela que trata sobre a importancia económica e comercial que teñen as repúblicas italianas. Hai unha parte da novela que transcurre en Venecia. Vamos a tocar un poquinho o mercado de esclavos da Península Arábiga, as perlas, bueno, infinidade de aventuras. Que ben, e situámonos entón no século XIII. Como era esa Galicia? Bueno, en algunhas cousas non era tan distinto que pensamos. Por exemplo, agora que parece que nos preocupa moito a contaminación ambiental e demais, agora sabemos que houve moitos problemas debido á metalurxia. Por exemplo, hai picos moi importantes no período romano, pero tamén en partes da Idade Media. En canto á contaminación ambiental, parece que había bastantes máis problemas dos que podamos pensar. Despois, hai cousas moi chamativas, por exemplo, a comida. Nos parece que o millo leva toda a vida aquí, pero recordemos que o millo ven da América, pero ademais o millo colleu o nome prestado. O que se comía naquele entón era o millo miúdo. Bueno. O mijo. De aí onde ven o nome de millo, de que era un millo miúdo. Era o que se comía moitísimo, moitísimo, moitísimo. O millo, as castañas e os nabos formaban moitísima parte da nosa alimentación, tamén as cebolas e os allos, pero millo, castañas e nabos eran algo moi importante naquel tempo. O millo miúdo, refírome, claro. Sí, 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 perfectamente explicado. Por exemplo, hai que entender que esa imaxen de feudalismo que temos de outras zonas de Europa non se aplicaba tal cual na nosa Galicia. Si é verdade que había señores feudais con certa capacidade económica, pero principalmente en Galicia mandaba Compostela. Xelmírez, por aí, o bispo? Pouco lle falta. Pouco lle falta para ter importancia. Casi cuadra cos tempos da novela. Pero o importante non é a figura de Xelmírez en sí, senón do bispado de Compostela. Que, bueno, o feito é que o bispado nos comenzos non estaba en Compostela, estaba en Iria Flavia. Serán os vikingos, cos seus ataques a través dos ríos Aros, que van mover o bispado de Iria Flavia a Compostela. Pero temos que pensar naquel tempo que as terras de Compostela eran propiedade da Igrexa. Entón,
o que mandaba era obispo. Sí que aí temos esa imaxe de señor feudal, non tanto en outros lugares de Galicia, e non tanto como esa que nos chega desde as películas que retratan ou reflicten a Francia ou ao centro Europa medieval. Era un pouco distinto, non había o mesmo réxime, había algo máis de liberdade, e en parte estaba todo fundado ou todo relacionado co momento político que se vive, coa Reconquista. Hai un trasvase de xentes e movimentos entre norte e sur moito máis importante que noutros lugares de Europa. Eso cambia tamén a nosa face. Por exemplo, son galegos os que acabarán colonizando en boa parte de Extremadura. Ahora sabemos pois movimentos migracionais que houve na Edade Media que casi son todos norte e sur. Casi ten que ver máis un galego con alguén de Extremadura que con alguén de Cantabria. Os de Cantabria teñen máis que ver con esa zona que lles correspondería directamente no sur, debaixo deles, como por exemplo a zona de Madrid ou Cidade Real. Que curioso, sí, que curioso, Narla, que cousas máis interesantes imos ler neste libro. Bueno, para falar un pouco de todo, pero que pasaba ca reliquias? Que tipo de reliquias atopaches ti aí? Pois, home, desde leite da Virxe. Que me bueno, parece que curioso, muy... saber, que importante saber historia, non? Sí, sí, pero leite da Virxe... Bueno, a máis impactante para min sí. foi o suspiro de San José cando María lle dá a noticia de que está embarazada. Que... xa imaginar un paisaniño ali recollendo un suspiro de San José cando a Virxen lle dice que está embarazada. Pero leite da Virxe, hasta 14 prepucios de Jesucristo, dentro dos ritos judaicos, ou verá sido circuncidado ao nacer, pero 14, bueno, non sei. Ovos postos polo Espírito Santo en forma de paloma. Incluso unha pluma do Espírito Santo, pero esa ainda está en Ponferrada, que era templario, por certo, tanto o castelo como a parte da administración eclesiástica daquele momento dependeu dos templarios durante aquel tempo. Sí, atopáronse un montón de reliquias dese estilo, moitas son falsas, a cousa da fe non nos vamos a meter. Bueno, fé é a fé. Eso non, efectivamente, non, é eso é outro tema. Ollos de Santa Lucía non hai dous, hai como 14 ou 15, pero a fé funciona de outra maneira. Pero moitos desos elementos que parecen evidentemente que hai algo de falsedade detrás deles teñen que ver cun comercio importantísimo que se mostrou naqueles tempos, en boa parte liderado polos templarios, que inda que teñan prohibido vender, teñan vendido vender, podían adquirir moitísimas cousas a través de herdanzas e demais, e ao final vendían igual, facían comercio igual. Soterrado, un comercio negro, se queremos, fixeron mover unha cantidade de cartos enorme naquel momento. Este home estaba claro que tiña, alimentaba soños, albergaba esperanzas, se chamaba Laín, non tenía nada, iba a perderlo todo. Realmente, que seductor eres escribindo. Bueno, de verdade, sí. É que como vas deixar de ler isto? Xa queres saber algo máis de Laín? Eso gustaríame, sí. Como é este personaxe? Para xa rematar, Francisco. Bueno, é o fillo bastardo dun noble galego, o seu pai queda perdido nas cruzadas, e ainda a pesar de seres un fillo bastardo, el decide facer o posible por recuperar o seu pai. Así que pasará toda a historia intentando encontrar o seu pai, e polo camiño, el aprenderá como ser pai. Que interesante. Hai algo persoal aí? No. Ou non? No, a verdade é que non. Buscas historias, o conflito interior é importante sempre a hora de desenrolar os persoaxes. Evidentemente, un fillo que ten problemas sendo fillo, pero que gracias a eso aprende a ser pai, pois era, literariamente, daba moito xogo. Moito xogo, era super interesante psicológicamente. Desde logo. Moitísimas grazas, Francisco. A vos, como sempre. Grazas, enhoraboa por esta obra. Grazas.